Felipe fixo mal, Arnaz fixo mal, el socialista mal, o PP fatal. No, vou vello, ó, non había me meter na política. Pero claro, non me, a mí non me va a facer caso. Bueno, nunca se sabe. Boa xente. É que casi me caio, entón dáme risa. Boa xente da terra. Hoxe en Tres Vistas volta á rúa para preguntarlle aos seus cidadáns acerca de ecoloxismo. O mundo está a esmorecer e nas nosas mans está a solución. Nas nosas e nas túas e nas de todos, non solo nas de En Tres Vistas. Veremos que pensan os nosos veciños da Rúa Barcelona. Que pensas do ecoloxismo? Creo que nestes tempos é moi importante. Os humanos estamos contaminando moito o planeta Terra e a xente non está de todo concienciada. La trucha necesita sol e non hai sol, está todo nublado pero estos ríos pequeños, riachuelos, están todos abandonados. E después, si vamos al plástico, todo é plástico por todos lados, tirado. De los grandes mares que se ven los océanos y por ahí todo tanto plástico. ¿Quién lo tira ahí? Es que eso es todo medio ambiente, no trabajan, no sé qué hacen. Ese ministerio no hace nada. Dende fai uns cantos anos para cá, estamos intentando pois entre todos cada vez máis concienciarnos, ter máis puntos de reciclaxe, facer algo para que todo isto non se nos vaya das mans, que sempre imos moi despacio, que imos contaminando moito máis rápido do que estamos facendo ben. Pois que es el futuro, ¿no? O sea, si queremos que seguir viviendo, ¿no?, en este mundo, o sea, tarde o temprano se van a acabar las energías no renovables y todo eso, y si queremos que el ser humano siga existiendo como hasta ahora, más o menos, pues yo creo que es el futuro, ¿no? É un tema que está un pouco de moda, pero está de moda facerse o ecoloxista, non selo. Fálase del como que é políticamente correcto, pero que non hai intencionalidade nin persoal e moito menos estatal. De que hai que cuidar el planeta porque al final es donde vivimos, sabes? Es como tu casa, no la tienes llena de mierda ni tal, sino que pues tu casa pero un pouco más grande, es como tu patio, digamos. Reducir, reutilizar e reciclar. Reciclar. Que opinas da importancia destos tres puntos? Que son moi importantes, pero que son moi difíciles de poñer en práctica. Pois, por exemplo, reducir, sí que desde que obligaron a que tes que pagar polas bolsas plásticas e eso, pois creo que sí que hai máis xente que non só porque teña que pagar polas bolsas, senón que estáse concienciando e leva máis unha bolsa por si precisa ir á compra, algunhas cousas, pero sempre penso que imos moi lentos, que diga. O reciclar está ben a xente non tome, o tema ese non o entende moito tampouco, porque eu vexo moita xente que non recicla, eh. Yo creo que un poco al que más importancia se le da es al reciclaje a lo mejor, pero también porque hay muchas campañas con eso y todo. Pero igual lo de reusar, reutilizar, se ve un poco más de personas que tienen una economía baja, ¿no? O algo así. De, bueno, pues yo te doy mis cosas que ya no necesito, pero te estoy haciendo un favor, ¿no? Y en realidad pues no tendría por qué ser así, o sea, está muy bien reutilizar y reusar, o sea, si tú tienes algo que yo necesito, si yo tengo algo que tú necesitas, ¿por qué no vamos a compartirlo en vez de comprar más cosas? Non basta con facer un par de spots e repetir as tres R's e que quede un pouco como a memoria mnemotécnica do que hai que facer, se no día a día chegas ao supermercado e siguen te dando bolsas de plástico, pero levamos dende os 90 falando de que o plástico é unha merda e sigue nas nosas vidas. Entón, o problema é endémico. Uns porque non teñen cartos, outros porque non teñen remedio, outros porque non lles dá a gana. La gente que no está metida en el tema como tal, las deja de lado todas. Te compras cualquier cosa nueva, se le jode cualquier esquina. Ah, no, en vez de mirar si le puedo dar otro uso o apañarlo, pues nada, tiro este cartón y me pillo uno nuevo. Que medidas tomades vos no voso día a día? Bicicleta. A bicicleta, por exemplo. Bicicleta, bicicleta. Eso en patinete eléctrico, no. Planta nuclear, patinete eléctrico sigues contaminando. O sea, porque la electricidad al final la sacan de carbones y aunque la uses en el patinete, siguen contaminando para hacer esa electricidad. Entonces, bicicleta. Empezaría por el tema de usar sempre o metro, transportes públicos, eco, o bici, muchísima bici, as bolsas reutilizables, tamén utilizando cristales en vez de plásticos, separar o plástico orgánico, que é máis difícil, pero eu creo que tampouco, se ponemos todos un granito de arena, todos podemos conseguir moito. Cojo mi basura siempre en una bolsa, ¿me entiendes? Y a la noche o cada 2 días y la tiro siempre en el contenedor. Y si es orgánica la tiro en el otro, no. Hay que colaborar, claro. Pero joder, si la gente no colabora, tira las cosas todo por el suelo, así estamos. Si quieres tener unha ciudad limpia, tienes que colaborar. Echar los residuos en su sitio. O das bolsas, o de reciclaxe desde fai tempo, e tamén intento inculcarllo á miña filla que sí que comprar menos, o que pasa que, bueno, o consumismo o temos moi metido dentro, de todo funciona con publicidade que nos meten tal, e eso é máis difícil de concienciar. Pero teño a tarxeta e utilizo po transporte público porque eu o coche debe facer 3 meses que non o uso. Está aí parado, polo menos para non contaminar. Está claro que prefiero ir ao bus, unha que xa che leva a todos lados, o bus. É unha tontería andar por ciudad cando podes andar en bus. Poucas, xa che digo, eu sou un máis, eu non vou cambiar o mundo. Eu miro de, si, utilizas a bolsa do supermercado polo lixo, pero tamén porque non teño cartos para mercar bolsas mellores. E de telos non sei o que faría, porque se cadra os gastaba nun coche máis potente. Crees que aí o ecoloxismo é un tema que está politizado e é un tema de esquerdas ou de dereitas? Desgraciadamente hai moito diso. Penso que está politizado, pero que non debía de estar politizado. Pero sí que o volcan nese lado, porque os que falan de ecoloxismo é xente nova que tende a ser máis de esquerdas, porque aínda non se fixeron de dereitas, aínda non teñen cartos. Bueno, tendo a Trump de exemplo, directamente creo que sí, que utilizan bastante mundialmente para chamar a xente nestes sentidos, decirlle si está bien ou non, ou si existe ou non existe. También crear el negacionismo que hai últimamente hacia muchos de estos temas. No sé, sí que está un poco de moda, ¿no? Sí que hay muchas marcas que lo utilizan, pero yo creo que es algo que está bien visto tanto en izquierdas como en derechas, ¿no? No creo que esté politizado. No debería, pero yo creo que todas las cuestiones que tienen que ver con el ser humano y su organización, por así decirlo, y cómo se desenvuelven, al final, quieras o no, o sea, aunque tú no quieras, acaban politizándolas. Crees que está o Estado a tomar as medidas necesarias para coidar o medio ambiente? No, non está facendo as medidas suficientes. En canto no que lle deixan, pode que sí. Pero no que lle deixan, os gobernos mandan o que mandan. Aquí temos a lacra dos incendios todos os anos e os gobernos que fan non fan nada. Coño, non hace nada. Iso é increíble, vamos. Se o medio ambiente trabajara como hai que trabajar, dejar limpiar los ríos, limpiar el plástico, este mundo sería outra cosa. Pero no. Y ahora, otro, ¿qué me dices de todos estes montes que ardían e que arde todo? A ver, ¿de quién es culpa? Le plantan fuego. Pero ¿qué hace, por ejemplo, vamos aquí, la autonomía de aquí de Galicia? ¿Qué hace la Xunta? No creo que ningún gobierno esté actuando de manera consecuente. Se está actuando, por lo menos a mi parecer, en otros aspectos, pero no. De hecho, yo creo que sobre quien recae la mayor parte de la responsabilidad es sobre las empresas, porque al fin y al cabo tú en tu casa puedes hacer un uso diario de cosas que no son ecológicas o que pueden hacer mal al daño, pero no, o sea, nosotros los compramos porque las comercializan y debería cambiarse eso para que las personas cambien como lo hacen en su casa, Bueno, ¿sabes? Yo creo que no es tanto el hecho de comercializar un producto, sino el hecho de cómo lo comercializas y cómo lo produces. Y que muchas veces también se prioriza el dinero, ¿no? O sea, en vez de mirar eso, el impacto medioambiental o cómo se podría hacer mejor para todos, para que todos viviésemos mejor, pues se mira la ganancia en el momento, ¿sabes? Y muchas veces pues es eso, igual no se le impone a unas empresas tener unas medidas ecológicas porque esa empresa está aportando mucho capital al país o cosas así. Pero joder, es que está todo tirado por ahí, terrible. ¿Tú te acuerdas cuando de aquí en el Monte San Pedro cómo bajó eso toda la mierda esa la basura por ahí? Enterrada ahí y todo se fue por ahí a carajo. Bueno, pues ahora la están tirando ahí a un lado ahí de la parte de Órdenes, ahí un sitio que se llama Lesta. Y esto tira todo de colillas. Digo yo, ¿por qué no ponen también por aquí el ayuntamiento, el concello, no pone unos ceniceros? Oye, 4 ceniceros por ahí para tirar el cigarrillo. Después se va pa aquí, para el alcantarillado se va por ahí para... Nada, mal. Limpiar ríos, limpiar pistas, que hecho muchas, por las aldeas hay muchas pistas, y llegan las silvas y ya cubren las pistas. Y labradores en la aldea ahora no hay, 4 viejitos como yo que no pueden trabajar. Está el campo todo abandonado, ¿me entiendes? Contenedores. Oye, tú no puedes abrir un contenedor verde e ir tirar la basura porque te echa para atrás. Apesta. O medio ambiente ten que poñerse as pilas e trabajar. Joder, que cobran, no? Digo yo. Eso teñe que tomarlle unha solución, eso, porque é unha pena. Entonces el medio ambiente tiene mucho que hacer aquí, mucho trabajo que hacer. Somos todos ciudadanos, somos todos hermanos prácticamente. Oye, a mí me gusta si yo gano un sueldo y tú que ganas un sueldo, un trabajo. Y no que tú estés pidiendo por las calles una limosna, joder. Eso tiene que acabarse, hombre. De una puta vez. Pero ¿no sería mejor cobrar un poco menos el que se jubila, llegar a un acuerdo, sindicatos y el gobierno y todo, cobrar un poco menos de pensión y que metan tu hijo a trabajar? ¿Tú qué carajo de país es esto? No me jodas, por favor. Hasta luego, chaval. Ah, pero seguides aquí. Nese caso, convídovos a que vos suscribades á canle, que comentedes que vos parece o tema do ecoloxismo e que facedes vos no voso día a día. Suscribídevos, creo que xa o dixen, dádelle a like e compartide, que eso é o máis bonito de todo.